Irene Lourido conquistou o concurso de novela curta Cidade Centenaria de Ribeira coa súa obra O lado nobre do corazón. Nela fondan nos coidados ás persoas do entorno e definiu o libro de relato de relatos. O Salón de Plenos do Concello de Ribeira abriu as súas portas esta mañá para dar a coñecer a gañadora desta 10ª edición do concurso de novela curta Cidade Centenaria de Ribeira. O xurado tivo que valorar 20 propostas e entre elas destacou a obra O lado nobre do corazón, de Irene Lourido Loureiro, un traballo que recibiu a boa crítica do xurado. A obra escollida é unha novela intimista que trata sobre a rede de cuidados e as relacións familiares, facendo unha escolla impecable das palabras para transitar a beleza narrativa desde a sinxeleza. O lado nobre do corazón é un texto de prosa poética e denuncia social, coherente, fluido e, polo tanto, moi digno deste recoñecemento. A autora, a xornalista Irene Lourido, recibiu hoxe o seu premio e destacou que se trata dunha novidade para ela, xa que é a primeira vez que concorre a un premio literario. A primeira vez tamén que escribo algo consistente, sí que teño escrito relatos, con uns amigos que me acompañan, soíamos escribir relatos, pero nunca chegar a facer nada amplo. E esta vez conseguín acabar algo. Afondou en O lado nobre do corazón, novela que definiu de relato de relatos. Acaban case creando unha especie de diario emocional. Sí que a base do relato é unha hospitalización. Moitas veces nas hospitalizacións longas é como se o tempo se detivese, non? Esa pausa é un pouco o que permite a narradora pois facer un exercicio de memoria e ao mesmo tempo facer un exercicio de proxección cara ao futuro. E aí é onde van xurdindo esas reflexións das que falabades. Ven mirando para a infancia, valorando momentos moi simples da vida e ven mirando cara ao futuro e vai ser reflexionando un pouco sobre distintos temas. Conta tamén cunha escrita directa, aspecto que destacou a concelleira de Cultura ribeirense, Antía Alberte. Os coidados, non? Ao final, sobre unha muller que está coidando do seu pai, unha situación que pode ser unha temática moi banal, imos a dicilo así, non? Que a xente pode dicir, isto é unha temática sen máis, pero en realidade é unha temática na que todos e todas, en especial, nos podemos sentir identificadas e trata ao final moitas reflexións, non? Entre medias, mentras está esa protagonista coidando do seu pai, ten reflexións moi interesantes. O alcalde de Ribeira, Luís Pérez Barral, felicitou a gañadora polo seu traballo e recordou que o premio final é de 3.000 euros, ademais de contar coa publicación da obra grazas á colaboración da Editorial Xerais, novela que destacou entre as 20 que se presentaron a esta convocatoria. Estamos vendo que hai un forte sistema literario galego de xente que está concienciada en escribir na nosa lingua e, por tanto, este premio non só ven a respaldar ese sistema literario galego, senón tamén que pon en valor a lingua galega e permite ser un foco de xeración de nova literatura no noso país. Tamén agradecerlle a Editorial Xerais que nos acompaña para poder publicar este libro, que xa nos ven facendo esa colaboración ao longo dos últimos anos e estamos agardando poder xa publicalo, editalo e presentalo públicamente o próximo ano 2026. Afirmou que con este concurso que se ven celebrando nos últimos 20 anos, xa que é bianual, búscase potenciar o uso do galego e a literatura, polo que sinalou que se convocarán máis edicións para fortalecer e promover o idioma e a literatura.